decía, temos que falar o que pasa nestas datas, por iso que temos casi un pé máis no outro mundo, porque onte foi o Día de Todos os Santos, non, Pili? E a noite de defuntos tamén, Ese momento máxico que, segundo a tradición, se xuntan os dous mundos, o dos vivos e o dos mortos, e veñen as ánimas a visitarnos. Ademais, sabías que por cada castaña que comemos na noite de defuntos salvamos unha ánima do purgatorio? Bueno, pois non sei vostedes, pero eu salvei xa un exército, Porque a mí encantan as castañas, digo che de verdade. Dalle. Bueno, imos falar, por suposto, de todo isto, pero temos que ter un experto no plató que nos aconselle e nos descubra os segredos das ánimas, dos campos santos, de cantas veces as ánimas nos visitan. Así que recibamos con este forte aplauso a Rafael Quitián. Hola. Rafael, benvido a nube. Acompáñame aí o meu carón. Bueno, ti pensas que para falar de ánimas, de demos, espíritos, estamos ben situados nunha nube, Rafael? Bueno, sendo antropólogo. Aquí en Galicia as ánimas andan máis pola terra que polas nubes, pero bueno, tamén... As nosas van a ser especiais, verdad? Tense boa perspectiva. Bueno, Rafael, ti eres un experto, bueno, ti es antropólogo, e sei que vais contarnos moitísimas cousas destas datas, non? Porque a todos eu penso que nos apaixona este mundo, non? Dos mortos. Pero, de onde xurde, non? Iso das visitas das ánimas a noite de defuntos? Bueno, todas as culturas, xa dende a máis remota antigüedade, non? Desde que somos homes, nos dotamos de homes e mulleres, e nos dotamos de cultura para poder transitar e entender o mundo, pois sempre hai datas, houbo datas dedicadas a lembrar, a recordar, a ter máis presente e a honrar os nosos defuntos, non? Os mortos. Entón, eso ven de serie con nós como seres humanos, ademais é algo que extendido a todo o mundo e a todas as culturas. Que pasa? O que van variando son as datas, os ritos e a forma que temos de ver pois o máis alá, esas topografías do outro mundo, ou a forma que temos de pensar que o que acontece con nós unha vez que morremos. Claro. E como poden ser estas visitas, non? En forma de que? Porque estamos falando dunhas visitas curiosas. Non levan doces na man. Non. Vamos a ver, pero é algo que tampouco temos que ver como algo moi raro, nin que nos teña que dar medo. Unha vez entrevistaba a un crego que era exorcista, me decía hai que terlle medo aos vivos, non aos mortos, non? Si, a verdade xa non sei. Bueno, a veces aparecen así, en forma humana. Así, pero así en plan 2 metros con... Bueno, dependendo do físico do defunto. Antes estábamos a ver imaxes, non, do que poderíamos chamar a Santa Compaña, non? Hai xente que non sabe que... Non toques. Freire, acabamos de facerlle unhas medidas de rito celta, agora volvemos. Non toques isto. Non toco nada. Medidas de rito celta, é o que che estaban facendo. Bueno, vamos a seguir coa entrevista, porque... Non, sí, porque prefiro non pensar para qué. Bueno, estábamos a falar da Santa Compaña, non? Mira, por exemplo, estamos vendo agora esas imaxes, non? Coas carapuchas, esas ánimas, non? Que van detrás dun vivo. Iso é verdade, iso existe. Vamos a ver, comentábamos como se poden aparecer os mortos. Se poden aparecer de forma individual, co seu aspecto, se poden aparecer en grupo, non? Eso estudo moi ben Marcial Gondar, o antropólogo Marcial Gondar. No caso da compaña, ou acompañamento, tamén se chama acompañamento, ou estadea, é unha visión do que sería un viático, o que sería un enterro, donde hai unha serie de ánimas que van, pois a veces con eses capuchóns ou eses hábitos mortuorios, din que levan velas que poden ser osos. Rafael, falando de velas, din que non podes coller unha vela se te atopas con eles. Claro, o problema da... Que non podes velos directamente, que non podes escoitar o que din, que bueno, porque claro, eles o que están chamando é un alma, non? Para levarse. O problema da compaña que normalmente acompaña a un vivo, non? E se ti te topas o vivo, leva o caldeiro coa auga bendita ou leva a cruz. A vela. Se ti te topas coa compaña, como a xente testemunha que ten a visto, e a min se mo contan, non teño por que pôr en dúbida, non? A cultura tamén nos fai ver moitas cousas, non? Claro. E a veces creemos cousas máis absurdas, pero ese é outro tema. Pois sí. Pois non debes intentar interactuar
o menos posible. O máis lógico sería sair fuxindo, se podes. Se non podes, pois tes que botar man de algún tipo de rito protector, como facer un círculo no chan, aproveitar unha encrucillada, que son sitios especiais. Todo pili ao redor dos mortos. Si, é que, sobre todo antigamente, cos mortos había que ter moito cuidado. Por exemplo, taparlle os ollos e a boca, para que eran estas cousas? Vamos a ver, eso ainda se sigue facendo hoxe en día cando se fan os velorios na casa. Eu reivindico facer os velorios na casa. Ainda se fan moitos velorios agora mesmo na casa. Eu vivi moitos, no ámbito urbano xa non, pero no ámbito rural, pois ainda se siguen facendo velorios na casa. Cada vez menos, obviamente, cada vez menos, non? Había unha serie de ritualidades, porque digamos que o morto, aínda que os defuntos poden axudarnos, se nos axudamos os defuntos, hai un momento que pode ser perigoso. Ese momento é o tránsito da morte. Unha vez que falece unha persoa, ese momento en que a súa alma ten que desdoblarse ou abandonar o corpo físico, hai que xestionar moi ben eso, non? Entón, que hai que facer? Pois vamos a ver. Que se facía daquela? Tapábanse os ollos. Tapábanse os ollos. Outra cousa. Alén dunha cuestión de estética, pois para que a mirada do morto non quedara pousada na algunha das persoas. Pechábase a boca. Tamén con fins estéticos e con fins simbólicos para evitar que a propia alma do defunto poda volver a entrar. Tapábanse os espellos para evitar que a imaxe do defunto quedase atrapada. Eso é algo que existe en casi todas as culturas. Os espellos tamén se cubrían, verdade, Rafael? Quitábase o gando das cortes. Claro. Para que non colleran o mal, non? Tamén, claro, na nosa cultura tradicional é unha cousa que é o aire de defunto. O aire de defunto. Entón, que por eso as mulleres embarazadas e os nenos pequenos, que son máis susceptibles de caer presos deste tipo de mal, non debían, ou era tabú que foran os enterros, e cando se viñan os enterros había que afumarse, non? Bueno, estamos a falar, pois eso, do que se facía no rural hai tempo, pero hoxe estamos incluídos nun mundo no que vivimos todos o Samaín. Bueno, pois como o vivimos hoxe? Mandei o meu reporteiro Fernando Freire, Rafael, e non sei onde foi parar. Non o sei. E que atopou? Vexan. Hoxe estamos nun sitio no que foi unha cousa moi especial. Imos ver que Hola. Por que estás cunha cabaza entre dúas mans máis un lápiz? Bueno, porque vamos a celebrar o Samaín. Todos os anos nos reunimos cos nenos no pasillo de infantil, pois para afeitarnos a calabaza e celebrar como es debido o Samaín. Bruxas, imos! E como aquí en Galicia queremos moito nas meigas, fixade cantas meigas hai aí. Moitas meigas. Pois entón, nas casas a xente baleiraba cabazos para meterlle dentro unha candea e así as meigas e os difuntos escapábanse e non entraban nas casas. Fixade vos, Entón, o das candeas non era como as farolas da rúa para que puideran camiñarse en tropezar? Eran farolas pa mortos, non eran farolas pa vivos. Este ano, como tivemos unha visita moi especial e está aquí Freire con nós, pois entonces a nosa Samaína vai a ser un pequeniño homenaxe na nosa nube. Poñemos aquí o letreiriño e como estamos cheiñas de bruxas neste corredor, tamén vai ter o noso sombreiro de bruxa. Son o monstro da televisión de Galicia! E tanto comeu e botouse a rolo non vin bella nin belliña, non vin viña nin bello. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. Bueno, iso sí que é celebrar o Samaín con ledicia e con inocencia, non? As dos nenos e dos pequenos que estas festas, a verdade, é que as disfrutan moitísimo.
Tomamos as medidas porque agora ven o rito de purificación. Escribir comigo, levanta. Silvia, tiene que facer por este Escribir comigo por aquí, por favor, por aquí. Veña, ti É confía un rito de purificación que non che vou facer. Ti tens que quedar aquí, non che vou facer eu, vou facer un bruxo. Non será o que veu antes. Que entre o bruxo. A mí non me deixas aquí soa. Ti déixate facer. Xefa, non pasa nada, tranquila. Hola, Silvia. Hola, ¿qué tal? Hace 20.000 años, Galicia estaba sobre unha capa de seo. Ajá. A vida humana solo era permisible en terras de Keltia, en terras de Galaxia. A cabo de 2000 anos, esta cultura atlántica, a primeira civilización de Europa, facía unha serie de ritos paganos. Ajá. Un deses ritos paganos que por Rafa Quintiá me foi documentado por él. Vamos os aquí facelo contigo. Eu que ser a víctima ou como é o tema. Eu, como dindo público, non podo utilizarlo. Este rito decía: Madre Tierra, Padre Celestial, ante vos está esta filla. E isto é para purificar ou para que? Sí. Esta filla vosa, que é a número 1 desta terra galega. Coño. Sí. Desta terra española. Como pai roble, Silvia, a nai saúce, a erva dos campos, os árboles dos bosques se inclinan xuntos baixo o empuse da tormenta. Inclínate, Silvia. Que me incline? Cando a tormenta sople forte. Confía. Debes ser forte nas forzas dos uns e dos outros. Tanto amor como des, Silvia, tanto amor recibirás. E como dicen os teus fillos, Lucía, pecha os ollos, Claudia e Lucas, dicen que eres soñadora do imposible. E realista do posible. Soña con esta agua bendita destas terras de Keltia. Aquí te purifico, Silvia. Por iso proclamo os dioses, Deus supremo sendo bélicos, Deus Ares, Desbrogán. Aquí quedas purificada en corpo e alma. Sinte a masia dos teus fillos. Por elo proclamo os deuses, as galaxias dos cosmos, para que ti e os teus fillos, Silvia, Lucas, Claudia e Lucía, seades un só ser e seades soñadores do imposible e realistas do posible, Silvia. Ben, Xefa, xa me sobra o vestido, tío, de verdade. Estou con os calores que non podo. Te queres quitalo? Non vou quitar o vestido, non vou quitar o vestido. Eu era por axudar. Bueno, Bruxo Queimanqui, que moitísimas gracias. Purificásteme ou non? Purificada. Estou purificada? Durante un ano. Durante un ano? Sí, os celtas purificaban, casaban as persoas durante un ano. E así tiñas que renovar votos cada ano, e así. E quen tiña despois a decisión de poder casarse eran as mulleres. E se o marido despois quería casarse con outra muller, a decisión era da muller. Os celtas en iso eran moito máis Aí libres que estamos. nós. Aí estamos, viva as mulleres. Bueno, sei que vas a facer un espectáculo maravilloso, así que vaste preparando? Sí, nos vamos preparando. Pero, antes diso, eu quero que esteas aquí conmigo. Veña. temos un xiquiño agardando. Digo o do espectáculo porque é un espectáculo maravilloso. Vaya bruxo, xefa. Cala que eu Caramba. quedei, digo, non pode ser verdade o que me está a facer. Non sei que me botaches por encima, pero bueno. O número 1 sempre gustoume, Bueno, conexión cos mortos, conexión cos vivos. Pili, este é un mundo
Tremendo. Eu estou xa que non sei, teño unha chea de preguntas que facer, a verdad que sí. Quero falar un pouco desas festas que había no outono, quero preguntarlle a Rafa, ese ciclo onde o sol xa se iba indo. A min dame medo cada vez que vexo a Freire, pois se lle ven o mal, sabes, o frío, en plan Rebequita. Claro, para tapalo. Es unha Rebequita, pero dun bruxo, vamos, eso. Pois nada. Sí, porque había unha etapa, non, Pili? Sí, unha etapa na que... de escuridade. De escuridade. Que nos poderías falar, tapado como estás, desa época? Bueno, esto non entraba no... Non, pero que aquí no nos nube todo pode acontecer, verdad que sí, Watson? Mira, ves? Bueno. Por que se chama ciclo de vamos a escuridade ver, de novembro a febrero, máis ou menos? Realmente son as festas do ciclo de inverno. Esa é a denominación máis utilizada, non? Que é cando chegan as ánimas, claro, cando poden visitar as ánimas ás persoas. É o período do ano onde o sol ten menos forza, onde reina a escuridade, onde a natureza é infértil, e, polo tanto, é esa época do ano morta a nivel natural, e que dende o neolítico, dende que nos dedicamos á agricultura, pois identificamos co morto. Claro. Co e dunha desas épocas, Rafael, é o magosto. Sí. Agora, por exemplo, non? Que estamos vivindo... O magosto é unha das datas... Voume retirar isto porque me está dando calor. É que este Freire é tremendo. Digamos que esas festas ese ciclo do inverno empezaría con defuntos, continuaría cos magostos, que en moitos lugares de Galicia están asociados á data de San Martiño, 11 de novembro, pero bueno, xa se empeza o día 1. Agora, como o tempo cambiou, pois xa se están adiantando. Continuaría co Nadal, ¿no? Porque no Nadal celebramos o solsticio de inverno, e cando a noite máis longa, o sol xa casi morreu, casi non ten forza, e a partir de aí empezan a sucederse outra serie de celebracións vinculadas a ritos asociados ao lume, para intentar darlle forza ao sol, ¿no? Hasta o entroido. Pili, eu teño que preguntarlle, Quique, cousas, non? Porque a verdade que bueno, pois, mirando todo este tema, que é un tema apaixonante, que pasa se nestas noites, que podemos decir que estamos nas noites máis pretas coas ánimas e os mortos, ou ven os cans? Home, eso se identifica como un sinal de que andan as almiñas un pouco nerviosas, disgustadas, ou andan por aí. Ou tamén se identifica con presaxo de morte. Presaxo de morte. Sí. Ben, o canto nocturno da curuxa. Tamén é outro dos presaxios de morte, un paxaro que indica ese canto nocturno, igual co das pegas, dos corvos, animais carroñeiros, asociase a un sinal de morte ou desgracia. E se ve un raposo? Tamén. En Sanxún? Sí? Sí. É curioso, hai que estar en Sanxún, e se o ves en Sanxún... Se che coinciden esas dúas cousas, que algo vai pasar. É unha cousa moi curiosa que teño aquí, ademais, que se ves bolboretas que van de noite na casa, hai unha diferencia, se son brancas ou se son... Sí, falábamos antes de como se poden presentar as ánimas, forma humana ou non. Unha das formas en que poden aparecerse en forma de animal, coa feitura dun animal. Entre elas, as máis significativas, sí. As bolboretas nocturnas, as abelaiñas, igual que as abellas. Crese en moitas zonas de Galicia que se esa abelaiña que vemos é branca, é un ánima do purgatorio que está alcanzando a gloria eterna, e se é negra, pois é un ánima que aínda está no purgatorio e que pide axuda, non? Pero é un dos animais que se asocian ás ánimas. Bueno, eu creo que hai que preguntarlle tamén aquí a este home de onde, que raíces na súa familia, o mellor se tiña algunha persoa cercana que lle ensinara estes ritos, a queimada... Este rito veñan por parte do meu abuelo. Cando tiña 4 anos, pois un pouco el xa me iniciou nestes ritos paganos, non? E teño a gran fortuna de que con Rafa Quintiá, André Peñagraña, tamén José Manuel Barbosa, que me están documentando. Nós somos actores e transmitimos a realidade dos antropólogos, dos arqueólogos, dos historiadores. E o que facemos nós é transmitir ao mundo as nosas lendas, tanto paganas como cristianas. Fai pouco vimos agora en setembro, estuvimos en Argentina, nos levou a Xunta de Galicia lá, estuvemos na Avenida de Mayo ante casi 100.000 persoas ali, como estaremos cerrando Buenos Aires celebra Galicia. Estuve coa miña compañeira, a miña socia Andrea,
Ahora se me foi, mira, que os actores aquí cos nervios... É normal, é moi normal. Moitas veces, vamos, se che pregunto polo nome do... Andrea Pousa Guerreiro. Non, pero é verdade, iso nada, pasa. o que dice él, nos transmitimos o da Santa Compaña, que decía él, ¿no? Transmitimos esa parte da Santa Compaña, interpretamos, a cantamos en escena e transmitimos, facemos un traspaso, ¿no? Das fronteiras. Mira, sabes o que che digo, Quique? Que non quero como contes. Sí. Baste para o escenario, Sí. eu quero ver ese espectáculo aquí Imos na velo. nosa nube. Ainda Sí. que xa sei que non é o mellor lugar, porque tiña que ser a terra, pero aquí na nube tamén imos ver o espectáculo deste bruxo, que é o bruxo Queimán. Ok. Mentras... No, vos queda aquí. Esto queda. Mentras, Rafael, imos continuar. Porque hai moitas cousas sobre este Samaín que por lo menos a min, pois, intrígame. Por que volvémonos tolos coas cabazas? Vamos a ver, o que hoxe chamamos Samaín, que chamamos toda a vida, cando decimos toda a vida é o que lembran os teus avós. Non vai máis Eso a é nada toda a aí. vida, é un Claro, período eso é hasta toda a os teus vida. avós. Bueno, era a noite de funtos, na miña zona, eu son da parroquia de San Martiño de Salcedo, en Pontevedra, chamámoslle calacús. Eu facía con a miña avoa os calacús, a miña avoa xa o facía, e na miña parroquia se facía toda a vida. Ajá. Antes de existir a televisión, antes de existir o Halloween, o Halloween, O Halloween, non? todas estas modas anglosaxonas, non? Entón, se collían as cabazas, valéiranse, pónselle unha vela e se puñan nos camiños, nos muros, nas ventás, nas portas. Incluso había veciños, así máis retranqueiros, que salían con elas, tapábanse con unha sábana, esperaban as mulleres que iban a novena cedo pola mañá a asustalas, ou que iban a tornar a auga, ou que iban ao muiño, se utilizaban para asustar a xente. Non só na noite de funtos, senón nesta época, non? Porque as vestimentas tamén eran importantes, verdade? Que levaban? Túnicas, a xente... Bueno, a xente daquela tampouco é que houvese moito donde elexir, non? A veces cando saían a asustar a algún veciño, pois botaban unha sábana, unha tela, bueno... Claro, isto que vemos agora máis prefabricado, este tipo de vestuarios así, máis que nos levan a outro sitio aquí, claro. Non, porque, vamos a ver, nós agora o que estamos recibindo é unha moda americana, é a adaptación que fixo Estados Unidos nunha festa europea levada a la polémica antes, pero os americanos son uns especialistas en facer espectáculos. Eles collen, E, bueno, un pouco desvirtuada. Se temos aquí, se son espectaculares eles, nos máis. Rafael, moitísimas grazas de verdade por conectar o mundo dos mortos e dos vivos nesta na nosa nube. E se falo de espectáculo, pois agora sí, o prometido é...